Ola, boa tarde a todas e todos, máis todas que todos, polo que se ve desde aquí. Vamos falar agora de álbum ilustrado, que creo que é un dos xéneros que probablemente máis nos gusta ao colectivo bibliotecario. Resulta que é máis que evidente que a ilustración neste é un arte que está vivindo unha das súas mellores épocas. Isto reflíctese no panorama editorial, abonda con entrar nunha libraría calquera e comprobar o número de publicacións nas que esta expresión artística xoga un papel fundamental. No ámbito da literatura infantil e os libros para nenos, a ilustración sempre foi esencial ata o punto de ver agromar un xénero propio, o libro-álbum. A característica principal dun libro-álbum é a de establecer un diálogo entre texto e imaxe de xeito que ambas linguaxes se complementen e relacionen, aínda que hai excepcións, porque hai álbumes que non teñen letra, non teñen texto. Como a principal finalidade é a comunicación visual, todo o conxunto estético que forma o libro, a maquetación, as gardas, a cuberta, exixe unha lectura múltiple, porque o lector ten que descodificar e interpretar tanto a narrativa textual como a visual. Temos hoxe con nós a Paz Castro, que ven de Calandraca. Calandraca casi eu creo que non ten presentación. A Calandraca Editora leva desde o ano 98, me parece. Desde o ano 98 ten un catálogo extensísimo e presencia editorial eu creo que prácticamente en todo o mundo, con álbum ilustrado en moitas linguas. Empezaron publicando en galego, porque teño entendido que o que se pretendía era literatura infantil e juvenil de calidade en lingua galega, e despois pasaronse enseguida ao castelán, o éuscaro, o catalán e a outras linguas. Paz Castro é responsable de comunicación de Calandraca. Unha das cousas que a min me ten, sempre pensei, a vixencia que sigue tendo o Premio Compostela de álbum ilustrado. Deixo-vos con ela. Moitas grazas. Non sei se aquí. Bueno, moitísimas grazas e moi boa tarde. Do Premio Compostela íbamos a falar porque en Compostela estamos precisamente. Pero antes, bueno, agradecer, por suposto, que esteades aquí, a vosa atención, e a invitación a que Calandraca tamén achegue o seu gradaré, a súa pequena historia a esta xornada sobre a literatura infantil e juvenil e a esta exposición que hai no vestíbulo. En 10 días, como sabedes, vaise celebrar o Día Internacional da Literatura Infantil e Juvenil, unha data sempre moi especial para Calandraca, pero máis aínda nesta ocasión. A editorial presentouse públicamente un 2 de abril de 1998, como decías correctamente, así que, sumando, van xa 25 anos publicando álbum ilustrado de calidade en galego para a infancia. Polo camiño, máis de 450 títulos da nosa lingua de case 700 referencias. Un esforzo recompensado, hai xa unha década, como pasa o tempo, co Premio Nacional ao mellor labor editorial cultural por primeira vez para unha editorial de literatura infantil. Un fito que marcou un antes e un despois na nosa traxectoria, ampliando moito a oferta editorial con novos selos e coleccións. Os libros para soñar son unha referencia dentro e fora das nosas fronteiras, tamén a nivel internacional, grazas á complicidade das lectoras e dos lectores, das familias, do profesorado, profesionais da mediación lectora das librarías e, por suposto, aí estades vos, tamén as bibliotecas. Non é doado, nada doado, podedes crelo, e se é posible o milagre de que un proxecto editorial como Calandraca cumpra 25 anos e aspire, cando menos, a prolongar a súa actividade por outros 25 máis,
é polo traballo colectivo e polo compromiso dun equipo amplio. Invítovos a coñecer o proceso de creación, produción e distribución dos nosos libros para soñar nunha reportaxe que está publicada na nosa canle de televisión digital en Calandraca TV. A consecuencia do traballo realizado neste tempo é dotarnos dun catálogo marcado pola diversidade. Capaces de chegar a moitos lugares respetando a pluralidade lingüística do Estado, capaces de abranguer a toda a poboación dende os primeiros meses de vida ata a idade adulta, capaces de satisfacer un amplo abano de intereses a través de distintos xéneros literarios, non só do álbum ilustrado, senón tamén da poesía, da arte, da natureza, da ciencia, capaces de acompañar as lectoras e os lectores no seu desenvolvemento vital e medrar canda eles, ofrecéndolles novas coleccións con contidos acordes ás súas inquedanzas. Falamos de narrativa, falamos de teatro, de ensaio, de máis poesía, por suposto. Capaces, e sigo, de atender e visibilizar a propia diversidade das lectoras e dos lectores a través de iniciativas tan especiais como a colección Macaquiños de fácil lectura para persoas con trastorno do espectro autista ou a colección de libros silentes, visuais e interactivos que xurdiu en Italia hai uns anos para recibir as nenas e os nenos migrantes. Capaces, en definitiva, de apoiar o talento de autoras e autores, de ilustradoras e ilustradores, e aquí temos o noso querido Freddy, e de exportar o seu traballo fora de Galicia a través da nosa presenza nas principais feiras internacionais e da venda de dereitos para que as súas obras sexan traducidas e lidas noutros países. Así que, recapitulando un pouquiño, temos falado de calidade, temos falado de diversidade, e unha terceira cualidade do proxecto Calandraca é a animación lectora. Porque acreditamos que a lectura, como motor da imaginación, da creatividade e da curiosidade, é a garantía para que as nenas e os nenos do presente sexan a sociedade que queremos, a sociedade solidaria, comprometida e con sentido crítico do futuro. Así é que no ano 2001 comezamos a colaborar co Departamento de Educación do Concello de Santiago desta cidade, da man de quen daquela era responsable desta área, o pedagogo Xosé Manuel Rodríguez Abella, na posta en marcha dunha campaña de animación á lectura, unha campaña municipal de animación á lectura. E baixo o paraugas desa campaña creouse no ano 2008 o Premio Internacional Compostela para álbums ilustrados, tras 15 convocatorias que van xa con outros tantos libros publicados sen contar as mencións e as obras finalistas recomendadas polo xurado que tamén chegaron a publicarse. Actualmente está xa aberta a inscripción, non a inscripción, pero sí a capacidade, a posibilidade de presentarse a edición número 16, que permite o envío de obras ata o vindeiro 13 de maio. Trátase dun certame dirixido a autoras e autores, ilustradoras e ilustradores de todas as nacionalidades, co obxectivo de enxalzar o xénero do álbum ilustrado e proxectar internacionalmente o nome da cidade, desta cidade, a través da publicación de libros de calidade en varias linguas. É un dos concursos de maior dotación na súa especialidade, con 9.000 euros, sexa ben pola achega económica, pola edición plurilingüe que se realiza de maneira simultánea e a súa presenza nas feiras como Oliver, Boloña, Frankfurt, Bos Aires, Guadalaxara en México, pois ata o momento ten acadado un significativo nivel de participación, xa unha convocatoria plenamente consolidada. Na súa trayectoria, dicirvos como dato, o certame ten recibido máis de 4.000 obras dende numerosos países. Que se teña consolidado, como dicía, como unha das convocatorias de creación literaria e plástica máis prestixiosas tamén se debe á solvencia do xurado que avalía os traballos presentados. Velaí figuras tan admiradas e recordadas como Esther Tusquets, Xavier do Campo, Ángeles Roca, Felicidad Orquín, Fernando Cran, Fina Casal de Rei, Pilar San Pedro, Miguel Calatayud, Carme Soler, Roberto Inocenti, Ángeles Abelleira, Xosé Cobas, foron, por citar algúns, dos especialistas convidados.
Ademais, unha parte dos libros distinguidos co Premio Compostela seguen o seu percorrido e teñen colleitado outros recoñecementos tanto no ámbito nacional como internacional, figurando nos premios nacionais de edición, na lista de honra da IBI, na selección de White Ravens e no premio Cuatro Gatos. Velaquí, pois, que a colección de álbums ilustrados do Premio Compostela cumpre co lema deste encontro ou desta parte do encontro que se refire a que son efectivamente libros en formatos diferentes e para todos os públicos. Esta pequena torre é a nosa representación digamos da colección cerca que encabezaba este parapeto de libros foi a obra distinguida na primeira edición dunha autora argentina que se chama Natalia Colombo, unha fábula sobre a incomunicación, unha reflexión poética e profunda sobre as relacións interpersonais e o individualismo e sobre os desexos e as emocións. Seguiulle Un gran soño de Felipe Ugalde, dende México. Aquí están presentes a astronomía, a mitoloxía maya, para falarnos dunha metáfora sobre a especie humana e os seus individuos no seu afán por medrar e por deixar unha pegada o máis fonda posible no seu paso pola vida. Seguimos con A familia C, de Pep Bruno e Mariona Cabasa, que foi a obra galardoada na terceira edición, que é unha homenaxe ao mundo do circo e a canto significa de posible, imposible, de irreal, realidade. Así que, fronte á rutina, os seus protagonistas enfocan a vida cotiá dende a fantasía e a ilusión. Con Martín León Barreto, un artista uruguaio afincado en España, coñecemos a viaxe de Olaf. O protagonista desta historia é unha sorte de principiño que comeza unha viaxe iniciática na que diversos animais fantásticos vanlle facendo compaña. Unha aventura a través do día e da noite sobre a amizade e a xenerosidade. Chegamos ao quinto premio con dous autores mexicanos que daquela publicaban o seu primeiro libro, María Julia Díaz Garrido e David Daniel Álvarez Hernández. Aquí temos unha fonda reflexión sobre a historia da humanidade, o desenvolvemento dunha sociedade que inicialmente busca o desenvolvemento, o progreso, o benestar colectivo, pero que vai pervertindo os seus principios, xerando violencia e dominación dos fortes sobre os débiles. Observade o virtuosismo no uso da técnica do grafito. E chegamos a Mamá, no ano 2013, da artista argentina Mariana Ruiz Johnson, que volcou aquí a súa experiencia da maternidade dende un enfoque tanto artístico como literario. O ser humano é unha especie máis nesta obra que enxalza a nai terra na súa totalidade. Con as ilustracións con moita influencia da cultura plástica latinoamericana. Ícaro, que tamén andaba por aquí na mesa, é dunha das figuras, digamos, máis relevantes no que ten que ver coa ilustración actual, Federico Delicado. A obra foi premiada no ano 2014. Que dicir dela? Pois fala do desexo de liberdade, da diferenza, da esperanza. O protagonista
identifícase con quen vai contracorrente ante a incomprensión dos demais. É unha historia que transcorre entre dous planos, a realidade fronte á fantasía e a arte como medios de evasión. Un libro, quizáis, de todos o máis literario, o máis complexo, que estaría dirixido quizáis a un público máis xuvenil e adulto pola abundancia de referencias que ten a figuras como Kafka ou como Hopper. Despois da chuvia, de Miguel Cerro, foi a obra galardoada na edición número 8 do Premio Compostela. É unha fábula moderna sobre a superación das adversidades, a adaptación ao medio e a colaboración duns cos outros para a supervivencia do colectivo. Ademais do Premio Compostela, a Miguel Cerro habería que darlle tamén o premio a persistencia e a constancia, porque presentouse en moitas ocasións ata que por fin conseguiu o seu soño de gañar o Premio Compostela. Este é un pequeno artefacto que se chama Unha última carta, de dous autores gregos, que son Antonis Papaciodoulo e Iris Samarchi. Bueno, polo envoltorio xa vedes que tipo de obra hai aquí, nestas páxinas. É o relato do derradeiro día de traballo dun veterano carteiro, unha obra que transmite tenrura e alegría á vez e que pon en valor un oficio moi fermoso que favorece a comunicación e as relacións entre as persoas e as comunidades. Acompañando o texto, hai un colaxe de ilustracións nas que hai moitos elementos relacionados co gremio postal, selos, sobres, palabras manuscritas. Unha fermosura así en pequeno formato. A Horta de Simón, doutra argentina tamén, Rocío Alejandro, está inspirado na horta comunitaria do seu barrio, en Bos Aires. Trátase dun eloxio ao traballo colectivo, a convivencia en armonía coa natureza, en contacto co noso medio natural. Sobresae, quizáis aquí, tamén a nivel técnico, esta laboriosa estampación con diminutos selos entintados. Un traballo moi laborioso. Chegamos a Cándido, que foi a obra galardoada na edición número 11, de Fran Pintadera e Cristian Inaraja. A mensaxe é moi clara. Todos somos diferentes. O protagonista é unha persoa peculiar e cunha gran necesidade de expresarse, de ser aceptado, de ser comprendido. Poucas veces un texto tan aparentemente sinxelo propicia unha reflexión tan fonda e tan necesaria nunha sociedade complexa como a nosa. Todos somos Cándido. O Can de Milu, nesta ocasión o premio foi para Hungría, Marian Marai. Aquí está o amor polos animais, a amizade incondicional ante as adversidades e, sobre todo, a liberdade. Son algunhas das cualidades deste libro tan colorido, no que os protagonistas son unha nena e a súa peculiar mascota, coa que comparte xogos e diversión. Unha contraposición entre a ausencia de perxuizos fronte aos estereotipos e as convencións sociais. Chegamos ao ano 2020, o fatídico ano da pandemia, e aquí fixemos unha viaxe no tempo e na historia grazas a Pietro Gottuso, dende Italia, con este Libros en palabras, unha narración visual que se titula Dende 1880. Aquí está a historia dos últimos 140 anos nunha cidade occidental
O escenario é invariable, o edificio dunha céntrica rúa, dende onde se observan os cambios tanto no atuendo das persoas que van pasando, nos modelos de familia, nos medios de transporte, nos produtos que se exhiben nos escaparates das tendas, nos avances tecnolóxicos. Aquí o importante é que unha libraría é a testemunha privilexiada desta sucesión de acontecementos. Outro libro, sen palabras. Selva, de Marina Gibert, é unha metáfora da vida na que nada do que vemos resulta ser o que parece. Nin o sendeiro, nin os ollos que veredes que por aquí adentro están axexando dende este lugar tan frondoso e tan exótico. Nada é o que parece aquí dentro. Esta é unha proposta moi suxestiva para sermos partícipes da aventura, da curiosidade e tamén da fantasía. E xa por fin, para rematar, recentemente entregamos o premio da 15ª edición a Fabiola Anchorena, unha artista peruana que presentou Esperando o amencer. Unha denuncia contundente da destrucción dos pulmóns do planeta a causa dos incendios provocados pola acción humana no grave contexto actual que vivimos de cambio climático. Con magistral tratamento da cor, como podedes ver, a obra plasma, neste caso, a agonía da Amazonia, pero podría ser un bosque en calquera lugar do mundo, tamén un bosque galego. E xa como colofón é o momento no que quería compartir con vos precisamente o book trailer desta obra. Pois ata aquí a miña intervención, como vedes, despois deste pequeno repaso. Libros, insisto, de formatos diferentes, distintos, todos os públicos. Esa é a mensaxe. Así que, bueno, espero que vos teña interesado. Moitísimas grazas. Continuamos porque xa imos outra vez mal de tempo. Bueno, teño a miña esquerda a Eva Mejuto. Ela é doutora en xornalismo pola USC, traballou no sector editorial infantil desde o 98 hasta o 2016. Do 2016 ata agora, pois traballa en xestión cultural. Decíame agora, non leas todo, non vou ler todo, non vou ler todo. Hai unha cousa que a min me chamou poderosamente a atención. Eva é xornalista, fixo unha tese de doutoramento sobre o realismo social no álbum ilustrado. A todos os que amamos o álbum ilustrado, o xénero, é curioso porque achégase xente desde distintas formacións e sensibilidades. É un xénero que nos namora
a todos. Bueno, Eva é autora de varios libros que todos coñecedes, Casa da Mosca Chosca, Corre, corre, Cabaciña, Maruxa. Entre os álbuns recentes ten 10 gatiñas viaxeiras, A lavandeira de San Simón, e este que eu teño aquí, que creo que é un dos libros que os bibliotecarios máis nos gusta agasallar, que é Cando leo. Voulle dar a palabra a Eva para que vos conte ela mesma. Bueno, pois moitas grazas por me convidar, por acoller unha vez máis, e grazas a Monse por facer ese traballo maravilloso de abrir luz no bosque dos libros da nosa literatura. Vou poñer porque pasan cousas logo. Poñer os 15 minutos que me deron e vai ser un pouco complicado porque realmente é o resumo de moitos anos de traballo, moitos anos de experiencia, moitos anos de curiosidade. Comentaba Sabela que eu era xornalista, estudiei a carreira porque, bueno, pagaron a carreira os meus pais de xornalismo, pero non é que eu exercese de xornalista, pero sei unha cousa que sempre tiven, que foi a curiosidade por coñecer o mundo. Como xornalista era moi mala, pero polo menos a vontade de abrir os ollos e de querer ver a realidade, pois foi algo que sí me acompañou. Tamén desde o meu traballo dentro do mundo do álbum ilustrado, que foi moi variado, desde... A ver, como engancho aquí... Tiven a sorte de poder vivir o mundo do libro dunha maneira, o que se chama agora 360, desde vender libros, estar nunha feira a nivel internacional, estar no departamento de edición, son lectora de álbum, tamén son editora de álbum, entón nese sentido pois poder eso, desde vender libros ata estar na parte de atrás, estar nun almacén, carrexar libros, acompañalos, non? E creo que eso me deu unha visión moi interesante sobre o mundo do libro e da lectura, e o que sempre me interesou foi precisamente o álbum por moitas razóns. Unha, a nivel de escrita, escribir é un proceso solitario, e a min gustame máis cando ese proceso é máis solidario. Entón, escribir un álbum significa que tes que facer unha creación a dúas mans, a 4 mans, e escribir unha historia en colaboración coa ilustradora creo que é un proceso moito máis rico para quen escribe, creo que para quen lee tamén, porque temos precisamente esa doble lectura. Antes falaba Paula Carballeira do calcetín, falabas ti tamén do calcetín que cabe nun calcetín, non? Pois que cabe nun álbum cabe todo que iramos. E a min interesoume, bueno, a ver, se damos. A min dentro do álbum ilustrado que me interesou sempre, non, como xénero ou como discurso narrativo de texto e de imaxe, precisamente pola posibilidade que tiven cando estaba en Calandraca ou logo cando estaba en Oco de viaxar por todo o mundo coa sorte de poder ver o que se facía, non? O que se facía en todo o mundo, pois foi unha sorte para coleccionar tamén recordos e coleccionar olladas de distintas partes. O álbum ilustrado no que eu medrei, no que eu coñecín cando empecé a traballar, porque cando era pequena non tiña álbuns ilustrados, tiña como moitos contos de Mortadelo e Filemón e pouco máis, non? As imaxes eran ben distintas, pero si é certo que no álbum ilustrado que eu tiña máis próximo estaba o maravilloso, o que a fantasía, estaba os contos tradicionais e tamén estaban os álbuns que falaban do cotiá da vida, do doméstico, do ámbito doméstico. Cando tive a oportunidade de sair, de percorrer o mundo, as feiras do libro, atopei un tipo de libros que me interesaron moito máis, un tipo de álbuns nos que de alguna maneira tiña cabida o tipo de literatura que a mí sempre me gustara, non? E a literatura de realismo social, o que aquí comento, a literatura para entender o mundo, non? A realidade social narrada para as crianzas desde a ollada das crianzas nun xénero que lles é propio. E a partir de aí, a ver, vamos aquí para diante. E a partir de aquí foi cando me empecé a interesar por un tipo de álbuns distintos dos que aquí non había moito,
e que, bueno, fixen intentar sempre por a ollada, non? O primeiro que atopei, bueno, foron varios, non? Pero en España primeiro foi Rosa Blanca e un primeiro álbum ilustrado que falaba da guerra, que falaba da Segunda Guerra Mundial de Roberto Innocenti. Para min foi un shock descubrir como un álbum ilustrado que para min sempre fora pois para contar contos de tradición oral ou do ámbito máis doméstico, ter unha visión histórica de memoria política tamén, por que non dicilo, non? Nese xénero, pois a min pareceume que era un punto a seguir, non? Roberto Innocenti tamén seguiu co libro de A historia de Erika, que editou Calandraca. Son obras absolutamente magníficas que para min, como xornalista de formación, de alguma maneira suplen ou acompañan o que para as persoas adultas poderia ser a reportaxe, o texto que conta a historia, a ilustración que é como a fotografía. Non temos medios de comunicación para contarlle a realidade ás crianzas. Como lle contamos o que acontece no mundo, as guerras, as migracións, toda esta temática que están vivindo no seu día a día. Entón, pois, bueno, o álbum, vos sabedes, nas bibliotecas, nas salas infantís, o álbum é o xénero, non? Non me equivoco, non é o xénero que máis demanda. E cando estaba polo mundo, pois, nas distintas feiras, pois había, por exemplo, nos Estados Unidos, en Francia, en Inglaterra, había un tipo de libros que servía para contar a súa historia. Os álbuns ilustrados contaban parte da historia do país e parte da realidade, desde unha perspectiva humana, non? Entón, a mí iso interesoume moito, o feito de, bueno, pois como poder falar para a rapazada, pois eso, aquí, en todo caso, non, da China de Mao ou bueno, pois de outras etapas. Entón, cando empecé a mirar, bueno, pois nós que tiñamos no noso mercado editorial, que tiñamos nos nosos andéis, nas nosas bibliotecas, para contar a nosa historia, para que as crianzas coñecesen a nosa historia. O primeiro libro que atopei que falaba da guerra de España, pois foi Guernica, que é un libro que editou Calandraca, pero curiosamente un libro que foi publicado por primeira vez en Francia, non? Entón, en España había moitos libros, algúns libros que falaban da Segunda Guerra Mundial, pero da Guerra Civil, ningún. E o primeiro que tocou este tema foi unha traducción dun autor dunha edición francesa. Eso tamén me chamou moitísimo a atención. América Latina tiñan outro tipo de... Bueno, tiñan libros que falaban precisamente dese realismo social, tamén libros silentes que serven para contar unha realidade do día a día, non? Que son os meninos da rúa, a pobreza, a marxinalidade, a guerra, as ditaduras. Entón, bueno, empecéime a interesar que no conflito como a base principal deste tipo de libros. Entón, bueno, pois a guerra é dos conflitos principais que aparecen no álbum, sexa contado, sexa dunha maneira máis simbólica ou dunha maneira máis concreta. Bueno, este é un libro fantástico que está difícil de atopar hoxe en día, pero un libro magnífico. Gloria Fuertes, esas reflexións que ela fixo en primeira persoa, o que vos comentaba, non? Un Rosa Blanca, outros libros que falan sobre a Segunda Guerra Mundial e bueno, pois en Oco tiven a oportunidade de seguir directamente o proceso de creación de Fume. Fume un libro de creación propia dun autor galego, Antón Fortes, que falaba precisamente das crianzas nos campos de concentración. Para min este libro foi marcou un antes e un despois, porque vin precisamente ese proceso. E a importancia neste caso non é de contar a realidade, neste caso a historia que non se conta nos libros de texto, porque nos libros de texto contanse outras historias. A min interesa a historia dos humanos, das persoas, non? E falamos moitas veces de que as mulleres están ausentes da historia, porque a historia contanos aos homes, pero moito máis ausentes están as crianzas, que son vítimas invisibles de todos os conflitos, de todas as guerras. Entón, bueno, pois afortunadamente, bueno, pois hai outros libros, paso tamén por Salva Telías, que tamén editou Calandraca, Otto, autobiografía dun osito de peluche. E a primeira vez que atopei un proxecto editorial propio do Estado español que contaba a Guerra de España foi en catalán, unha iniciativa magnífica que se chamaba La Guerra dels Grans, e a verdade é que foi moi impactante porque foi a primeira vez que nun álbum ilustrado se falaba como para as crianzas, desde a ollada das crianzas, que eu creo que iso é moi importante. Buscas a empatía, non? Contar como viviron as crianzas a guerra, pero contado desde, non só para eles, sino desde
desde elas e eles como narradores, non? Precisamente esa ollada da infancia é a que moitas veces falta na literatura infantil. Facemos libros para nenos e para nenas, pero non os nenos e as nenas non contan. Esas voces narrativas son as que creo que ás veces faltan por explorar. O libro Nunca Máis de Calandraca creo que tamén foi un punto de moitísimo interés, darlle un espazo ás crianzas para que se expresen con Nunca Máis, non? Que estivemos de aniversario hai pouco, decir, como vivistes, que foi para vos? As crianzas está ben que lean, evidentemente, pero tamén esa necesidade de que conten, non? De que nos conten as adultas o que aconteceu. Curiosamente, tamén hai un libro, non sei se o coñecedes, fermosísimo, que se chama Mexic. Mexic tamén que eu coñecín en México, precisamente porque editouse antes en México que en España. Que nos pasa, non? Que parece que temos que traducir o que hai autoras de fora que narran a nosa historia. E iso está no cerne desta iniciativa de Xerais, que se chama Pequena Memoria, unha colección que teño o orgullo de dirixir, e partiu un pouco deso, non? Eu dixenlle a Xerais que faltaban coleccións, que faltaban iniciativas para que as crianzas pudesen saber o que aconteceu na nosa contorna, porque sabemos o neno da Pixamarraias, Ana Frank, vemos pola ficción estadounidense, ou, por exemplo, o que aconteceu na Segunda Guerra Mundial, pero teñen no imaginario esas cousas, pero, sin embargo, as cousas que aconteceron nos últimos anos, no século XX, da que a nosa realidade é tan tristemente debedora, non? Pois tamén parecía interesante que se soubese. E aí naceu a colección Pequena Memoria, con este libro que é a lavandeira de San Simón, non? Pois, bueno, contarlle ás crianzas o que aconteceu nunha illa que temos en Pontevedra, nunha illa que temos moi próxima, que ás veces utilizan para facer procuras do tesouro e barcos piratas, pero foi un campo de concentración, non? As crianzas descoñecen que en Galicia houve campos de concentración, porque o imaginaro véndenos exclusivamente os campos de concentración doutras guerras, non? Paso moi rápido para que me dea tempo. Outro volumen que saiu foi A Nena Lectora, que fala tamén dunha época ben interesante na Coruña, non? Manolo Rivas conta e Susana Suniaga contan das nenas que lían nas fábricas, todos as revoltas sociais da Coruña do primeiro terzo do século XX. E, afortunadamente, se eu cando empecéi a poñer o ollo neste tipo de libros, pois hai 20 anos aproximadamente, non tiñamos estes álbums que contasen a nosa historia. Afortunadamente, cada vez hai máis iniciativas que achegan para un público non exclusivamente infantil, xeral. Sabedes que o público do álbum é moi relativo, non? Entón, bueno, pois afortunadamente, para as bibliotecas, para as escolas, para os fogares, temos un tipo de historias que a través do texto, da imaxe, contan eses capítulos da historia que non chegan a dar nunca nos seus temarios, e cando os dan, ás veces, bueno, habría que plantexarse como, non? Con que enfoque. Este libro tamén me gustou moito, En Transición, a recuperación de outros libros super innovadores que fixeron en tempos, por exemplo, un libro publicado en 1931, La anarquía explicada a los niños. Ou estes libros do ano 77, non? Así a ditadura, as mulleres e homes. Eu criei-me na literatura social dos anos 80, eu lía moito de Alfaguara, as coleccións que traía Miche Straufer. Para min, as sátiras políticas formaron parte do meu imaginario, non? Entón, ás veces, boto en falta, precisamente, non? Entendendo a política desde unha perspectiva, bueno, o que a política é, non? Pero creo que ás veces boto de menos eses libros, non? Que eu lín de pequena, super arriscados, innovadores, cunha militancia e cun sentido de humor importantísimo, non? Que axudan a entender o mundo e a construir un pensamento. Eu son quen son grazas a que lín cando Gil robou el Conejo Rosa, a Gianni Rodari, a todos estes autores, principalmente alemáns, non? A Judith Kerr, a Dino Buzzati. Entón, pois, bueno, o álbum ilustrado pode servir tamén para entender que vivimos nun mundo político no que hai guerras, no que hai migracións.
no que hai xente que ten que viaxar e esas viaxes pois non son voluntarias, son viaxes forzadas, provocadas pola guerra, polas persecucións, que tamén nos axudan a entender como no noso pasado, aquí, tamén as nosas familias tiveron que viaxar e esas viaxes hai que entender que foron exilios, non? Entón, nese sentido, pois, bueno, agora temos a oportunidade de facer entender a través dos libros esas ideas para no que as crianzas se identifiquen con esos personaxes. Libros que falan pois, de persoas que teñen que deixar o seu país pola guerra, pola persecución, empezar unha nova vida, e resulta que os nosos rapaces e as nosas rapazas teñen o seu carón no pupitre pois a moitos nenos e nenas que veñen desas situacións, deses conflitos. Entón, bueno, pois estes libros representan esa realidade, non? Un álbum fermosísimo o de Emigrar, A longa viaxe, Caixa de cartón, El cielo de Afganistán, seguro que moitos coñecedes. Pois serve como calcetín pois, para contar ata a situación que acontece en Palestina. A guerra desde un contido máis abstracto, aquí está de Paula Carballeira, ou bueno, como figuras de nenos e nenas que loitaron, que teñen que loitar, que non poden ir á escola, que teñen que traballar, que teñen traballos forzados, non? As crianzas é importante que tamén coñezan como viven as crianzas hoxe en día noutros lugares do mundo, ou que se acheguen a outros imaginarios, con outras estéticas, con outras maneiras... con outras maneiras de narrar. Bueno, pois paso vos por aquí algúns das obras que a mí me conmoveron, que me emocionaron e que creo que poden servir precisamente para achegar esa realidade que as crianzas non len os xornais, non ven os telexornais, pero teñen esa realidade directamente, non? Que lle bate directamente nos ollos. Paso así moi rápido. E non só, e dentro, eu estou falando máis desde unha perspectiva social, política, por así decila, pero tamén outras temáticas complicadas, como pode ser, pois, bueno, a violencia machista, a violencia sexual, tamén, que o tema que aínda, é un dos temas que aínda non, bueno, que están ausentes tamén, non? A diversidade de familias, a diversidade de sexo, de xénero, que tamén aparece narrada en ficcións. E, bueno, pois, isto non era a miña parte, eu teño 15 minutos, pero os álbums están empezando a ser, están en Galicia empezando a ocupar un espazo dentro dos libros informativos que agardemos que sexan moitos máis, pero digamos que se fomos medrando un álbum ilustrado, creo que esta parte dos libros informativos, dos álbums informativos, creo que teñen un espazo seguro que nas vosas bibliotecas moi demandados, moi necesarios e, bueno, que son espazos de creación que creo que pode servir a ampliar a nosa visión do mundo e a entender as outras realidades. O álbum, como calcetín, serve tamén para iso. Moitas grazas. Bueno, vamos chegando ao final, pero antes vai falar Federico. Federico é o artista desta artistada. Esta maravilla que é verme, trouxen verme este meu, que non mo colla ninguén. Sí, tira dai. Isto é un álbum ilustrado, categoría obxecto artístico. Novos formatos. Novos formatos. Vale. Bueno, vamos a presentar en dúas pinceladas a Federico Fernández, que é docente e ilustrador. Federico fixo Belas Artes en Vigo
o seu paso, el di que o seu paso pola universidade e as súas inquedanzas contribuíron a que quixera dedicarse á ilustración nun intre en que había moito por explorar. No 2002 gaña o Premio Nacional de Ilustración do Ministerio de Cultura na categoría de infantil e juvenil por Onde perdeu Lúa Risa. No 2015 queda finalista do Premio Internacional Compostela con Balea e as súas ilustracións teñen acollida nas feiras de Bolonia, Frankfurt, Bratislava ou Guadalajara, onde foi como invitado no 2017 como embaixador da ilustración galega. Federico leva editando ininterrumpidamente desde o 2021, é docente mestre de debuxo na Escola Municipal de Artes e Oficios de Vigo, tamén foi comisario de diversas exposicións e dinamizador do desaparecido espazo cultural El Halcón Milenario desde o 2011 ata o 2019, que foi recoñecido pola Deputación de Pontevedra como a proposta cultural máis innovadora do 2015. Innovador é. Bueno, pois, o primeiro, moitas grazas por invitarme. Moitas grazas tamén. Moitas grazas por invitarme. Moitas grazas tamén por acollerme dentro desta exposición na biblioteca dos Cenanos de Literatura Infantil e Juvenil en galego, no que teño dous libros representando esta literatura. Un deles é Onde perdeu Lúa Risa, que foi co que gañei o Premio Nacional, e outro é Balea. E Balea é un pouco do que veño a falar hoxe, non? Xa que estou enmarcado dentro dese paraugas dos novos formatos, non? E quero falar un pouco do proceso creativo deste libro, que se vexan un pouco as tripas, as entrañas, digamos que como naceu, e digamos que todos os anos que me levou para finalizar este proxecto, non? Eu, ademais de ser ilustrador, pois hai anos, agora bastante menos, era pintor tamén, vale? Entón, bueno, quero que vexades un poquinho tamén como a parte de pintor a intentei levar tamén cara a ilustración, porque era como que, por unha parte, era ilustrador de libros infantís, pois, por exemplo, con Lúa, con Chivos Chibóns, e logo, por outra parte, estaba traballando en outros proxectos pictóricos, pero non sabía ou non atopaba o xeito de casalo, vale? E para min Balea, digamos que é o proxecto máis persoal e propio precisamente por eso, porque se ve a parte de miña de ilustrador e a de pintor non, porque eu non apliquei a cor, pero veredes por qué, non? Bueno, esta é a miña tarxeta, que este elefante, que realmente non é un elefante, é un falante, porque teño un sobriño que cando era pequeno os elefantes se chamaban falantes, e me fixo tanta gracia, pois que dixo, que boa idea un falante, non? Bueno, como Eva, eu tamén son un neno dos anos 70, de principio dos 70, vivín cun dúas canles de televisión en branco e negro, e un dos debuxos animados que eu vía era Mazinger Z, vale? E Mazinger Z parece que non, pero logo pensando, probablemente me influiu máis do que eu cría, non? Entón, aí aparece ese Mazinger Z. Ademais, os que somos dos 70, digamos que o medio que seguíamos era a televisión, non? E os libros tamén, e sobre todo, tamén falaba Eva dos Mortadelo, etc., non? Pero álbumes ilustrados había, penso que poucos, non? Entón, había televisión, debuxos animados, os que nos puñan, e un deles era este, e logo os Mortadelos, o Ibáñez e os tebeos. Logo, outra influencia que teño, eu son vigués, o meu pai traballaba nos esteleiros, entón tamén, pensando un pouco como cheguei a esa conclusión de Balea, igual tamén ten que ver que o meu pai traballar en esteleiros, non? Eu recordo que tamén, sendo neno dos 80, vivín toda a reconversión naval, o meu pai viviu todo iso, e recordo que, cando éramos pequenos, íbamos a levarlle o meu pai aí a Vulcano
a comida porque estaban pechados polas folgas que había, non? É dicir, todo eso o vivín dentro do meu entorno familiar e penso que tamén me influiu para logo pensar en todo este maquinismo, non? Que logo veremos. Bueno, ademais tamén son coleccionista de xoguetes, me encantan os xoguetes estes de latón, este é un robot de corda, entón me alucina, non? Que con unha corda exista movimento, non? Entón tamén todo isto, sen pensalo demasiado, pois se foi articulando un proxecto casi sin pensalo, non? Foi levando unha cousa a outra. Este outro xoguete dos que teño, que tamén funciona a corda, este mercar en Madrid, penso que é dun escultor que ten como varios obxetos diferentes, pero todos funcionan a corda e se moven así como moi... Entón, a idea esta da corda e de xerar movimento e que a enerxía sexa a través da corda sempre me fascinou desde hai moitos anos, non? Entón, pois eso da corda me fascinaban os robots un pouco porque como neno dos 70 entendo que a tecnoloxía, ou entendíamos como a tecnoloxía como unha máquina, un robot era o máis avanzado, non? Pensamos tamén no Star Wars, non? Claro, non pensaba cando tiña 10 anos que o que iba a vivir de tecnoloxía iba a ser internet, os móviles. A mí, realmente, eso, agora que o vexo, tamén me parece tan cutre. Realmente, cando éramos pequenos, a tecnoloxía a imaginábamos de outro xeito, máis guai, non? Me parece, non sei, me parece cutre. Unha pantalla non hai máis, só ves unha pantalla. Me interesa ver as tripas, non? Entón, ese é un grabado en linóleo. Entón, por aquí empecé a miña serie de robots. Este tamén é desa serie, e tamén, por ese interese de... Eu non son enxeñeiro, pero me gustaría aportar desde a miña tolería de ilustrador, que non sabe moi ben por onde camiña, algo aos enxeñeiros para dicir, mira, igual podes inventar algo que non consuma moita enerxía e funcione, non? Por exemplo, algo así, non? Entón, no ano 2006, me propuxeron unha exposición no Parlamento de Galicia e fixen unha serie de pezas en grabado en linóleo. Este aparece aí, non? Este é un cadro que mide 2 metros por 1 e é unha plancha en linóleo. Se non coñecedes o proceso de grabado, unha plancha en linóleo é unha matriz que hai que meter por un tórculo. Entón, pensade que estas peces están metidas por un tórculo con outra persoa como se fora unha empanada. Un mete o papel e a plancha e por outros lados sale a edición, non? Bueno, este é un dos que conservo. Este outro desa serie que se expuxo no Parlamento de Galicia naquele ano 2006. Tamén vedes que está como feito por partes, tamén 2 metros por 1. Algo que sí que me apetecía era que en unha imaxe se contara tamén unha historia, non? Pois aquí o que está comendo unha serie de engranaxes como se foran o seu alimento, non? Bueno, todos teñen así como a súa coña. Este o ten o Parlamento de Galicia, este me mercaron, está ali, non sei, en alguna sala de algún político, non teño ni idea, pero por ali anda. Ás veces me atopo con cadros meus daquela época e de verdade que me fai moitísima ilusión volver a reencontrarme con eles despois igual de 20 anos, non? E dices, jo, que guai, non? Este o teño eu tamén. Este un pouco para outra exposición que se fixo en Madrid, posterior, e vai un pouco acorde ao anterior que vimos antes, no? De renova a roda, que podo aportar eu aos enxeneiros para que lle den unha volta a isto da mobilidade. Bueno, este é un Mercedes que tiña eu, que era un Mercedes 200 do 73. Me encantan os coches antigos e as motos. Entón, tamén rememorei o meu antigo coche. Vale. Logo fixen unha serie de prototipos tamén. Isto, vedes que é a parte pictórica. Eu, mentres facía isto, estaba ilustrando álbumes infantiles para Calandraca, para Xerais, facendo outras cousas. Isto era unha línea que eu tiña aparte, pero que non sabía moi ben como casar
co mundo da ilustración, non? E realmente poderían ser ilustracións, están narrando unha historia só cunha imaxe, non? Esta é outra serie de prototipos que fixen para unha exposición que se fixo en Logroño. Vale. Entón, claro, con toda esta historia do maquinismo, no ano, creo que foi o 2008, me encargaron dunha editora alemana que lles fixera como digamos que a imaxe publicitaria da editora, non? Entón, este é o bosquexo, fixo unha máquina, esta é a máquina de facer libros, non? Tamén está realizada en grabado en linóleo, e aquí, por primeira vez, onde aparecen estes personaxes pequeniños. Vedes por aí que hai algún personaxe metido dentro da máquina? Vale. Entón, realizara esta máquina de facer libros, que é como a editora, non? Entran as letras, as verbas por aí, e hai unha serie de artiluxos mecánicos aí que fan que os libros saian, non? E logo me enviaran tamén un texto, esa mesma editora, porque me enviaron como 10 textos, eu fixen unha imaxe para cada texto que colocaron na editora, vale? E un deles falaba de como os creadores moitas veces falan de que parece que hai alguén dentro deles da súa cabeza que lles está dicindo que teñen que dicir, non? O facer, como que hai outro eu dentro do... E a mí, ás veces me pasa, digo, como se me pode ocurrir isto? Que historia, non? Entón, aquí, por primeira vez, é onde aparece este operario. Vedes aí o operario que está aí dirixindo a cabeza do tipo que realmente está dormindo e o que manda é outro? Pois iso. Vale. Entón, a partir de aí, empecé a pensar, como podo encaminar isto para leválo a un álbum ilustrado? E, inicialmente, pensei nun robot. Un robot. Aquí isto sería unha perna, un robot que dentro está cheo de habitáculos, non? E dentro dos habitáculos, xa vedes, hai engranaxes, eso. Por certo, a serie esta de robots que vistes anteriormente se titulaba Tecnoloxía Arcaica, vale? E aquí seguía un pouco ese criterio tamén de tecnoloxía arcaica, non? Vale, estas serían as cabezas de robots, xa vedes que hai tamén... Ainda non aparecen operarios, pero aquí xa sí. Isto, claro, lóxicamente, foron bosquexos que quedaron en libretas e nunca se levou adiante nada disto, vale? Os teño aí nas libretas e me encanta velos de vez en cando, ou mellor algún día, se fai algo con isto, non? Entón, empecé a articular aí con todas estas ideas outros traballos de ilustración. Por exemplo, este é unha portada dun disco para un cantautor valenciá que se chama Carles Pastor. Entón xa empecé a introducir todo este mundo do maquinismo no ámbito da ilustración, pero non da ilustración infantil, senón, eso, para outras cousas, non? Por exemplo, unha portada dun disco ou para un mural. Este é o mural que había no desaparecido Halcón Milenario, na cociña, e foi para a primeira exposición que fixemos, que se titulaba Viejóvenes Valores, facendo un guiño aos Jóvenes Valores de Pontevedra, que nunca gañara como pintor. Entón, facíamos ese guiño. É un mural cerámico, vale? É dicir, eu quitei todas as pezas de cerámica da cociña, as pintei en pintura cerámica, que ten un proceso diferente, e as metín no forno e recubrín de novo a cociña, vale? Cando marchamos do Halcón Milenario, todo isto o quitei, un por un, o teño metido en unha caixa. Entón, a partir de aquí, me saíron outra serie de murais. Este é o que está na Biblioteca Neira Vilas de Vigo, vale? E tamén segue esta historia un pouco do maquinismo. Pero aínda non atopaba como introducir todo isto nun libro. Non sabía moi ben que historia contar, non sabía moi ben. Ata que, este é o primeiro bosquexo do Balea, ata que non sei de que xeito se me ocurre, supoño que estas cousas do subconsciente, do teu pai que traballaba nos asteleiros, se me ocurre
este robot balea, que é un submarino, non? Este é o primeiro bosquexo. E a partir de aí, pois, empezo a traballar con esta idea, que tamén me leva bastante tempo. E antes, mirade, aí teño as evaluacións. Isto é o que facía eu cando nos reuníamos na sala de profes, desconectaba total e me poñía a facer pois os meus operarios, porque realmente se hai algún profe por aquí é a cousa máis tediosa do mundo, as evaluacións. Bueno, vale, entón empecé a facer operarios sen saber moi ben ata onde chega, que faría con isto, pero logo empecé a darlle xa forma e pensar en introducir estes operarios xa en habitáculos, non? E aí xa sí que vemos un habitáculo que aparece no Balea, non? Estes somos nós, tiñamos un grupo tamén de rock, os Pink Panther, entón fago guiños tamén dese tipo, non? A miña muller é a que toca a batería. Vale. Mais habitáculos, non? Todo isto, moitas veces, é feito, xa vos digo, nesas reunións de evaluacións, máis habitáculos, aí xa fago outros bosquexos que logo este sí que aparece xa no Balea, porque me gustaba moito este debuxo. Fago un pequeno bosquexo tamén do que... Este me encanta, porque este é formato para levar a casa sen abrir. Este como un primeiro bosquexo xa con operarios, todo o que atopamos en Balea, pero en pequeno. É como o irmán pequeno. Como vou de tempo? Vale. E aquí na mesa de debuxo, pois, aparece xa o que o primeiro Balea, que logo creceu, engordou un pouco. Entón, cando estaba eu realizando isto, ben Germán Pintos, que é amigo meu, é pintor tamén, e ten unhas acuarelas fantásticas, e me dixo, que bonito, me encantaría pintar isto. E digo, bueno, pois se queres pintar isto, pois pintas, veña. Entón foi el o que se encargou da cor. Fixemos esa colaboración, el tiña unhas acuarelas de obxetos en escala 1:1 moi bonitas, entón colaboramos aquí nesta, bueno, nos dous libros, non? Aí van as letras, que para a portada, e ao final se concreta no Balea, no libro. Vedes, aquí xa é o irmán maior deste. A mí este me encanta, Este Calandraca debería de publicar algo así de maquinismo. Claro, este o mandamos ao Premio Compostela no 2015, cando gañou o outro Federico. Quedamos finalistas, e logo resulta que anos seguintes gañan libros en texto, vaya por Dios. Non me tocou. Vale. Entón, claro, que pasaba co Balea? Que, así como, por exemplo, Chivos Chibóns é fácil de presentar para cativos, porque faz un contacontos, o ilustrador de Buxa, o Laia, ademais, o lé super ben, o Chivos Chibóns e tal. Pero, claro, como presentamos Balea? Non hai texto. Entón, a idea foi teatralizalo, non? Entón, aquí todos estes aparellos eran aparellos musicais, hai unha caixa de ritmos, levaba un plato, moduladores así como de ondas que facía como ruiditos así. Entón, fixemos un espectáculo tan bonito na primeira presentación no Culturgal, creo que foi, sí, no Culturgal. E ademais levábamos unhas plantillas, bueno, teatralizábamos o libro, o noso alter ego éramos os Somos, o Fernández e González, e facíamos este espectáculo. Bueno, nos saiu tamén o mural, gracias a iso. Eu sigo traballando no maquinismo, xa con operarios, a ver onde me leva, non sei. Isto é en México, que tamén fixen un mural no papel. E o seguinte, pois, xa foi o Verme, que este xa o dibuixei enteiro, o que está aquí, na pandemia. E a pandemia sí que me deu tempo aí a explayarme, xa sin evaluación, sin alumnos e demais. E, bueno, este, digamos que é o proceso.
Pensade desde o 2006 ata o 2015. Así foi. Non sei, nada máis, non? Sí, este. Bueno, graciñas, espero que vos gustara a presentación, e sí que me apetecía que verades todas as tripas, non? E o complexo que é, ás veces, chegar así a conclusións, non? E que isto que parece que é moi doado de sacar e tal, pois hai moito traballo detrás, non? E aquí penso que se ve, non?